Hoxe estamos na véspera dun día do Pai raro. O 19 de marzo cae este ano un mércores, facendo que esta celebración se dilúa e perdendo moitas familias a oportunidade de reunirse e poder celebrala. A de San Xosé é unha xornada cargada de simbolismo nas familias. O Día do Pai trátase dunha das festividades máis ansiadas polos proxenitores, aínda que dende hai anos non se poida desfrutar dela ao 100%. Unha festa que, para moita xente, leva tempo perdendo forza ao non ser xa festivo nacional. Se va perdiendo la tradición. Sí. Debería de ser como el Día de la Madre, un domingo, el primer domingo, lo que fuera. No, por exemplo, por la semana que a gente trabaja. Non, pois eu creo que incluso colleu força, eu creo que sí, que colleu un pouquiño máis forza agora que antes. Antes, na nosa casa, pois nunca se celebraba eso, pero agora sí, agora estáse celebrando algo máis. Quitaron, non sei por que o quitaron, porque o Día de Pai pode ser como o Día da Nai, sí que perdeu. En que sentido, por exemplo? Bueno, non sei, pero celebrábase de outra forma. Celebrábase na casa, e agora hai que ir ás marisquerías, e marisquerías non están como para... Quenes o seguen celebrando sempre agardan algún detalle para os pais. Comidas, ceas ou regalos son os agasallos máis comuns onde, para moitos, o máis importante é reunirse. Sí, nosotros vamos a comer fuera todos os años. Normalmente ropa. Ropa a ele gusta e despois perfumes aparte. De toda a vida foi, sempre nos regalamos algo uns aos outros e cousas desas. Os regalos simplemente porque eles andan a traballar, entonces nada máis que facemos traballar máis fora. Entonces pois facemos así algo. Aínda que moitas persoas opten pola opción de saír a comer ou cear fora, o feito de ter o Día do Pai nun mércores dificulta a busca de local. Os establecementos hostaleiros prefiren non elaborar menús variados o propio día e deixar gran parte da actividade para a fin de semana. Sí, ao non ser festivo, entre semana a xente opta por pasar o fin de semana, sí, sobre todo o sábado ou o domingo. Sí, eu penso que o baile este de andar a cambiar co tema dos festivos, pois influye, sí. Influye. Pero bueno, cada un, como nesto non mandamos nós, pero sí que influye. Deberían unificar un pouquiño os festivos, porque senón influye bastante, sí. Na parte dos regalos, os máis comuns son a roupa e os perfumes. Neste sentido, os comercios non se resinten ao ter o Día do Pai entre semana. De feito, axúdalles a recuperarse da resaca despois do Nadal. Pois sí, a verdade que se nota o incremento de ventas. Estos días, todo regalo máis ben. Paquete e paquete, pero sí, vimos unha temporada algo floxiña, pero ao chegar estes días notase un incremento. Só a partir de Reyes, hasta Reyes traballamos moi ben, despois, claro, veñen un par de meses moi tranquilos. Zapatos, complementos, pantalóns, suadoiros, xerseis, calquer prenda é boa para regalar nesta data. Pois a verdade que non. Vendemos un pouquiño de todo, un pouco de variedade. Sabes, para regalo. Nós vendemos traxes, pero sí que para regalar traxes non, pero despois do resto de roupa, tanto zapatilla, complemento, como vaquero, camiseta, non hai un produto que destaque máis, a verdade.